Alberto Núñez Feijóo lamentou que, ante os importantes retos que hai que afrontar pola pandemia, a oposición prefira empregar as sesións de control no Parlamento para elucubrar sobre asuntos de hai décadas e que xa preguntaron os seus predecesores en todas as legislaturas desde o 2009. Si se quitan o disfraz de guionistas de Culebrón e se poñen un disfraz de un deputado ou unha deputada galega para falar de Galicia, vanme a topar. Agora ben, si veñen vostedes de corresponsales dos seus partidos políticos en Madrid, entón comprenderán que van a topar un presidente de Galicia falando de Galicia e unhos corresponsales do Culebrón televisivo falando de Madrid. Así mesmo, cuestionou a dobre vara de medir do BNG, que condena a corrupción só cando se dá no PP, pero considera comprensible cando acontece dentro do seu propio partido, ao igual que fai o PSDG. É curioso que a semana pasada un dos grandes dirixentes do Partido Socialista en Lugo, condenado a 5 anos de cadea, eleva aínda máis xuizos pendentes. Veña vostede aquí a dar leccións e a pedir explicacións a un goberno que non tivo nunca en 12 anos a unha persona imputada.